espagueti O malo pino. espagao, o pino, Hai que todo. facer o espagueti o pino e solo valen chicas, eh? Sí, Porque sí, sí. chicos non queremos que as de bullo non son feos. As de buen chicos. Bueno, muller, xa o dixeches Non antes. como a Jalloso. Bueno, muller, Jalloso é guapo, pero ten esa cousa, non sabes? que ten? A mí gustame por esa que se chama erótica do foder. Muller, Polo este. que non, muller. Bueno, Polo... Ves, a Bueno. xente como entendeu. muller, porque como... Gracias. Pero, A muller, xente entendeu, como chamas que te así. entendeu? Que dixeche foi unha burrada. Non digas esa burrada na televisión. Ah, porque a xente da Coruña o algo. Chicas e chicas que de la ciudad que vinís. Vamos a ver, foder es unha palabra que se emplea la... Foder significa hacer el amor pero a lo bruto. A lo bruto, Bueno. Hay que explicar eso. Que non. Perdonar, pero... Se ven faleo castellano, ¿eh? Que como moito. Que Pero non. él es guapo, pero... Que o sea, non, que Galloso o que terá será erótica do poder. Erótica do poder. Non, non. Pero que poder. A súa edad pouco ten Bueno, que muller. poder, Xa tuvo que poder máis de novo, agora non creo, Bueno, que non, que se chama así erótica do poder, que bueno, que ten así sex appeal. Que non, Que ele é ten unha... que... Bueno, a ver, Eso que é un coche. ele é unha persona... Que non, muller, que ele é unha persona así importante, ten influencia. Más importante e eso, tampouco dixen, E iso, bueno, atrae, chamaselle eso, Por ser un chamaselle... presentador... Hoxe en día, para ser... Non é... Calloso. A ver, ele é un presentador Non importante. é un presentador importante. Sí que é, muller. Bueno. Non vai ser presentador importante Galloso. Foi nun algún día, ahora non. Como que non, muller? Ahora para ser importante tens que ser Juai. Como se di? Muller. Como se di? Que non. Hey, Aí. hey, Gay. gays. Gay. Tens que ser. Pero como- Hoxe para ser importante mira Jesús Vázquez. O Jorge Javier Vázquez. Ou o Cantizolo. Muller, a O ver. Paco Lodeiro. Mira, Muller, son pero todos. que dis? Muller, a ver, nin Cantizano, nin Paco Lodeiro son gays, que o sei eu, que non son. Paco Lodeiro Que non. non, muller, E que non. Cantizano tampouco. Tampouco. É por qué? Que non, porque... A ver, muller, eu que sei, a ver, non sei por que non son. Cantizano é. No, Cantizano non é. O que... Dalle toda a pinta. Eu non dixo que non teño nada, Que pero non, dalle toda a muller, que pinta. Cantizano non é, que non é. O que pasa é que ahora os homosexuais pois están todos saindo do armario e o No, que xa sei non é tamén... da hora que xa é de ande fai tempo. Bueno, houve sempre, E non sí, pasa nada, poden salir que fan todos xuntos no armario que teñen que morrer ali. Teñen que morrer afogados. No. Cuidado unha cousa. A ver que de quen é a culpa de telos encerrados. Por que estás ali ca polilla? E cual can fora que tens que morrer ali, Dios mío. Botarse fora, libertad. Cada un que siga o que queira, cada un que coma donde queira, entendes? Pero, muller, é unha frase... Pero hoxe en día, para ser importante no mundo da presentación, hai que ser gay. Que non, Punto muller, final. non é unha cousa importante. Bueno, o caso que vimos falar é que iso, que estamos preparando para ser animadoras ali para ir así a Sudáfrica a animar e, bueno, está ali, bueno, o máis difícil é iso, espagar, facer o pino, todo Hai que iso. fazer o pino, hai que fazer o pino Carai, puente. que iso- E o problema é por esta, que esta quer levar a faixa Cala a boca. e parecemos pailarocas. Que non, muller, que non... No. No, pues No, non. porque, claro, esta de braja non é. Entonces, quere levar a faixa e ao fazer o pino, remajas a saia para baixo e ves a faixa. Bueno, E vas a Sudáfrica e parece Bueno, pailaroca. pois o que podemos facer é ir mañán a comprar a roupa interior e va, e xa está. Sí, para que nos pase como a cando fomos con Pepucha. Non... Non, non pasou nada, Pasou. Cala a boca. No, escoita, como falar eu? É mellor que non o contes, muller. Pero non pasa nada, foi Pepucha, non está adiante. Sabes, se foron a vergonza para ti ainda, bueno, pero é para un hermán, camarada. Bueno, muller, pero que non está vendo desde a casa, mellor. Un saludo, Pepucha. Acordaste cando fomos a que, como era? Mercería. Mercería. Xa te voy a dicir outra cousa. Foi comprar un cruzado mágico. Pero que é un... E ela pensou que era de verdad, que era mágico de verdad, porque dixo, vaime poñer as como se ditetas así en fino? Peitos. Peitos. Vaime poñer os peitos, así como esta que salía na televisión, esta que iba correndo pola playa cun supositorio gigante. Esta que iba toda de bikini rojo cun supositorio rojo, iba correndo, esta Pamela de Son, a do Porto do Son. Pamela de Porto do Son. Que non, Pamela muller. de Son. Que non, que é Pamela Anderson. Pamela Anderson. non é do Son. Que non, muller, non é do Porto do Son. Pensou que iba a poñer o que os peitos fuertes. Pensou que iba a poñer os peitos como os valor do Mundial dos Jabulares. Non é? Muller. E cando viu que non, casi lle abra a cabeza a dependiente da mercería co Oye, sujetador. E a Carmucha, a dependiente, xa lle foi clara, eh? Cala a boca, Carmucha muller. dixolle, Cala pa a usted boca, non hai. Cala a boca. Pa usted non hai talla. Muller, cala a boca. Si eso compre 2 cestos e unha divalia Bueno, los por atata. favor.
Bo. No, dixo yo. Bueno, A mí gustan máis personas tal, Bueno, moi bien, E é pero- raro, Porque Bueno. o cortizo é raro que che digan as cousas. Bueno, tan por claras. favor. Non quero dicir marcas, tes bueno, razón. o caso é que eso, que estamos así preparándonos para ir alá e a verdad que estamos así nerviosos. Vamos facendo prácticas de animación. Sí, sí, facendo así aquí son as prácticas Isto para... que tes minisfaldas, pompós. Sí, sí, a verdad. Bueno, tío, deberías de centrarte en ensayar, porque, bueno, con este problema que ti tes da vista, deberías de centrarte un poquitinho, El ojo. Que pasou? No, non quero contar nada, Non quero contar nada que non é para contar isto tampouco. Que ti Oye, o que che conta. pasou no ensayo outro Bueno, día? isto non contes, isto sí que... Ti eres de non contar e vas ahora dicir cosas miñas. No, conta de ti. Como? Conta de ti si queres. Pero, Eso non o contes, que é un problema da vista, Bueno, muller, pero fíxeme gracia, podíamolo contar, que ti sempre andas contando así cousas de... É moi gracioso. Bueno, Se tuveres ti o meu problema da vista que non vexo nada, Pero o caso é que... ojalá outro- tuvera conjuntivitis. Pero no. Teño... Pero o caso é que Teño, isto... como se chama isto? Travestismo. Esto que miras así. Que non, muller, que non. E tampouco tes eso. Teño un pouco, 0,50 de travestismo. Que non! Teño 0,50 en cada Que ollo. non, muller! Teño 0,50, 0,75 en cada ollo e un pouco de De tío que tes miopía. miopía e un Pero- pouco de travestismo, No, 0,50. travestismo non, que eso sería en tal caso estrabismo. Estrabismo. Claro. E travestismo que é? Travestismo que dixen, sabe Bueno, Dios que muller, salvajada dixen? Travestismo é, pois o que sei, son homes que se visten de mulleres. La madre que los parió, que asco. Ten que haber de todo. Bueno, no, ten que haber xente para todo. Bueno, muller. Ten que haber xente para todo, Bueno, Pero foi un problema da vista, que queres? Bueno, o caso é que estábamos outro día ensaiando ali para facer a coreografía para ir a Sudáfrica. Bueno, E muller. estábamos ali. E ahora... así estábamos ali, entonces claro, Este sí no é, un dos movimientos nos collemos os pompós, no? Collemos os pompós e poñémonos así a... Miña, aquí por aquí tal, sí. Dame una ese. Portero, non te fijes en Sara, fíjate en nós. Así, e entonces estábamos ali ensayando, e entonces claro, esta colleu, como tengo problema da vista, en vez de coller os pompós, non vai e non colleu os caniches de Manolo do Carballo. Ai, Dios mío, colleu Que es tonta. colleu nos pobres dos cas e empezou ali, veña aquí. Ai, sacudín neles o Mi capullo. madriña Manolo do Carballo a berrarnos pensando que era porque lle estaba gustando a coreografía. Dios mío, era polos cas, non puderon facer nada os do 061 por eles. Tuvieron que chamar a 061, pero mira, van alá, deixó así. Bueno, muller, pero... Deixó así sí. os cases cativos parecen ratas e méteme cada susto que eso non lo puedo ver yo, Bueno, muller, pero son casos que si ti pasa que os verás mal. Son cas, eses cas perralleiros, Pero cas. que non son perralleros, muller, Son perralleiros que ainda hai algún aquí lle parece que vai de fina e leva no bolso, la madre que las parió. Bueno, muller. Se cajaron acá no bolso e bien lo levar. Bueno. Hombre, ese caga así chiquín en el bolso. Bueno, Pero non pode ser tan pailaroca, muller. pero muller. Pero que non podes ir co bolso toda fina, vestida fina, Pero e vamos- levar o carro no bolso, non seas pailaroca, comprei unha cadea e levo. Que levan aquí con vestidito, pero ti és tonta, fai un fillo ou algo, non sabes? Pero muller, pero vamos a ver. Xente, Dios mío, a xente barrenase a cabeza, pero dunha maneira que non... Pero É quitando, moito vicio, pero ese quitando vicio. ainda que sea unha moda, de tirar así os cas pequechos, os pequineses, Pero hai os xente cans moi estes fina. parecen ratos e levan no bolso. Pero muller, esos non son ratos, chámanse cans pequineses. Pequineses teñen así a xente que pode, tenos, pero levan no bolso que sei pa Pequeneses, ir así. chinos. Chinos sí que se afan a sitios pequenos, é normal. Pero- Os chinos collen moitos nun sitio pequecho. Que dis, O muller? chino é moito de facerse a calquera hábitat. Pero que dis? Os pequineses son chinos. Pero, o can. Eu non sei se son casos ou se son chinos, eu que sei. Estarme dicindo pequineses, eu estou falando da casa e ti de chinos. Estou che dicindo que os chinos métense en calquer sitio. E agora hai moito famoso deste que adopta chinos. Pero As que- famosas, que non, estas que famosas compran un can destes can rata e un chino para levar por aí. Pero que dis, muller? Ai, non, eu vou dicir, eu acudeiro do que tengo cadena 100. O chino que temos en Ardebullo, do chino que sei que lle vai moi mal a venta. Pero, Pois voulle dicir a ver se o adopta esta chavala esta que ten cartos, esta para ir Huiston.
Paris Hilton. A ver, muy bien, será Ah, que anda con tabaco de contrabando. muy bien. Paris Hilton. No, que será Paris Hilton. Paris... Que non ten nada que ver con tabaco. Esta rubia que non pega pau e ten Paris carta María. Hilton, Paris Hilton. ¿Cómo? Paris Hilton. Paris Hilton. Hilton. Dios bendito. Paris Hilton. Hilton, que é a da cadena de hotéis. O pai. Pois ten unha cadea que el paseo canca cadea e que non mete no bolso. Pois,